Longa vida a Mice, porque para min bueno, é un festival que ten moito que ver coa miña traxectoria. Por aquí pasaron todos os meus traballos cinematográficos. Tamén por iso, por a relación que se estableceu ao longo do tempo e pola identificación que sinto co festival. 14 anos despois de que pasase por aquí a miña primeira película Mulleres da Raia, pois hoxe estamos falando dun proxecto que temos en común, que é Transfronteiriza. Ela está desenvolvendo un proxecto que ten que ver tamén coa súa tese, que como espacialmente está aí na raya entre Tui e Valencia, non? Transfronteiriza é un proxecto que aínda se está facendo. É unha continuación, podería dicirse así, dese primeiro traballo, Mulleres da Raia, que foi o meu punto de partida e comecei esa procura da miña maneira de filmar e de relacionarme co outro. Aí quedou moito material arquivado, pensando na fronteira que ese imaginario que sempre me acompaña, pois decidín que o que tiña que facer era unha instalación, explorar novos camiños. Tiña 8 meses o meu fillo, cando o meu marido foi para a França. E fiquei aquí sozinha, mas fiquei a traballar, non fiquei á boa vida. O material de Mulleres da Raia a día de hoxe está digitalizado coa axuda da Facultade de Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela, porque era un arquivo que, como moitos arquivos, estaban na casa, guardados, pois iso, de maneira caseira. Donde deixo ese material, que xa non é só o que me poida servir a min en futuros procesos creativos, senón que pode ser útil ou pode servir tamén como punto de partida creativo para outros. Como facer unha cultura máis accesible? Estávamos na ponte à espera que houvesse passo para seguir. Enquanto que andasse por lá ou brigadas ou sargento ou assim, não se podia passar. Passei muitos dias ali na ponte, sozinha ali, eu e mais por ali, à espera da boa hora. Eu nací entre Tui e Valença, por razóns políticas, administrativas, pois hai aí unha liña divisoria que eu nunca sentín como tal, pero que existe. E naturalmente o político sempre foi unha componente moi importante en todos os traballos que fixen ata agora. Volverá a estar en Transfronteiriza. De feito, se hai disciplinas a parte da comunicación que sempre me teñen acompañado, pois están a antropoloxía e a historia, non? Digamos que fago uso delas como parte do meu método de traballo e son ferramentas imprescindibles para entender o que pasou, aquilo que me están dicindo e tamén decidir aquilo que eu quero dicir aos outros.